Bueno, boas tardes a todos e a todas. En primeiro lugar, pois, agradecer a vosa presenza. Estamos aquí hoxe para presentar un libro, Mientras esperas a Godot. E, bueno, estamos aquí para presentar un libro dunha persoa que ten as súas raíces e as súas orixes aquí na nosa vila e no noso concello, non? Trátase de Eduard Garza, que, viviu aquí os primeiros anos da súa vida, a súa infancia. Moitos de vós, os máis veteranos, recordaredes o estanco do seu avó Benjamín. Outros, por motivos obvios de idade, non nos recordamos, pero si somos coñecedores da historia, non? Entón, nada, estamos moi contentos de poder recibir aquí a Eduard Garza para a presentación deste libro. Nada máis, simplemente decir que dende o Concello sempre vamos a apoiar este tipo de iniciativas, e dende logo máis se cabe aínda se o seu promotor é unha persoa vencellada ao noso municipio, ao noso Concello, como é o caso. Eu non me quero estender moito máis. Aquí o protagonista hoxe é Eduard. Voulle dar a palabra a José Portela, tenente de alcalde, que tamén se quere dirixir a vos, e despois xa Eduard Garza se dirixe a todos vos para explicarvos un pouquiño a obra da súa autoría. Vale? Moitas grazas. Bueno, eu tamén agradecer a vosa presencia para arroupar entre todos o noso veciño Eduard Garza. Eu si me lembro perfectamente do estanco do Benjamín, unha persona moi afable, moi cariñosa sempre cos nenos, e por iso deixou un grato recordo en todos os conveciños. Recordo perfectamente tamén a teus pais, a teu irmão Jaime. Recordo perfectamente cando nos juveniles ascendestes a Liga Gallega de Juveniles, un fito histórico en Galicia, cando xogastes co Fabril, o que era os filiales do Deportivo, cando xogastes co Brigantium en Betanzos, co Racing de Ferrol, se non me engaño. Bueno, co máis granado do fútbol galego, ali estaba a Taboada, e ali estaba Eduard no centro do campo. Dixo o poeta unha vez que aos nosos fillos lles temos que dar alas para que voen, e lles temos que dar tamén raíces para que nutran ese corpo. Eduard, con este libro, quere compartir con nós esas alas, e vindo a Taboada comparte tamén con nós e nos deixa compartir esas raíces que todos lle queremos apoiar. Sen máis, que fale Eduard. Moi bien. Pois si, moitas gracias. Primeiro, aos que me acompañan aquí, porque senón estaría un pouco só aquí, porque estou moi acompañado por todos vós, e estou moi contento, moi agradecido e emocionado de que estedes. Eu, a verdade, que non contaba que para a presentación dun libro un luns á tarde viñeredes por aquí, pero teño que agradecervos moito, sobre todo a algúns que fixeron algo de viaxe para chegar aquí, non? E quero agradecelo, e sobre todo encontrarme con vos, que se cadra é o máis importante, non? Si, no fútbol sí, pero a parte dos juvenís, que eu estuve no primeiro ano, sobre todo, os compañeros do fútbol foi o que máis me enganchou aquí a moita xente, moito máis tempo do que pola vida me coincidiu vivir en Taboada, pero o mellor recordo que teño foi o gol que marcou Norberto no campo do Don Balón aquel ano, que nos fixo gañadores se os penaltis valeran doble aquel ano. Todo o Celta de Vigo, o Don Balón, Dutruel, Flaco Gil, Atilano, Rakovic, toda aquela grande xente acabou o partido, veunos a dar a mau, como que ganáramos. Como? Non ganaste, si, non, este ano hai que tirar penaltis. O ano seguinte xa a Liga permitiu que ganáramos, non? Pero aquel partido ganámolo, independientemente de todo. Marcou Norberto, pero todos os demais xugamos. Ben, dito iso, pois estou encantado de estar aquí. Este libro presenteino en Lugo
porque, bueno, é donde vivo, donde quería presentalo tamén por lógica, non? E teño tamén moita xente que acudiu, enchemos a Biblioteca Pública de Lugo, son máis de 160 plazas, e foi importantísimo para min, e hoxe tamén é importantísimo para min, porque eu aquí pasei media vida, basicamente, non? Están grandes amigos, grandes veciños, grandes persoas, esta tabuada, que non se olvida, non se esquece un dela, non? Dicía Aristóteles que somos un animal social. Nosotros, sen compañía, sen amigos, sen sociedade ao noso redor, non somos ninguén. Necesitamos dos demais para sobrevivir. E despois tamén dixo, un poquinho máis adiante, Locke, dixo que nós somos como unha tábula rasa. Nesa tábula, nesa tablilla, a vida, aos encontros que temos, o que nos vai sucedendo, a xente que nos rodea, vai marcando surcos e vai modelándonos como persoa, non? Entonces, pois esa familia, eses amigos íntimos, amigos da vida, amigos do deporte, do traballo, veciños, xente que admiras, xente que queres, pois vai deixando sempre algo nesa tábula, non? E, bueno, teño que estar aquí, porque vos sodes parte desa tábula. Vos e moitos que non están agora, porque a veces hai xente aquí que está representando tamén a xente que non está. A veces chegamos tarde a decirlles que nos importan, pero está no pensamento. Bueno, pois un bon amigo deses dixo un día que non se pode cambiar o mundo. Dixo, Edward, non podes cambiar o mundo. Bueno, está claro, pero sí podes cambiar o teu mundo. Entonces creo que cada un de nós debe intentar cambiar o noso mundo. E esa é a primeira ensinanza que me deu aquela reflexión, que temos que facelo nós. Non podemos estar agardando a que veña alguén a cambiar o noso mundo. Tamén é certo que dixo un Unamuno que cada un de nós ten a súa intrahistoria. E esa intrahistoria, sumada dos demais, crea a historia. Por tanto, se cambias o teu mundo, xa deches o primeiro paso para cambiar un mundo que o farás ou non, pero o teu mundo tes que cambiálo. E ese paso tes que dalo ti, non o pode facer ninguén. Mentras esperas a Godot. Por qué? Porque estamos agardando sempre a un Mesías. Ese Mesías pode ser un Deus, pode ser un profeta, pode ser un político, pode ser alguén que teóricamente debería ver a solucionar o noso problema, pero eso non funciona así. Se non seremos Vladimir e Estragón, os persoaxes principales e únicos prácticamente dese libro de Samuel Beckett, Esperando a Godot, que representa esa espera inane, esa espera que non ten sentido, que esperamos simplemente por esperar. Estamos aí agardando. A obra de Samuel Beckett, Esperando a Godot, inspiroume neste sentido porque eu de moi novo, bueno, na nosa xeración, enseñábanos bastante ben. Ahora non o sei, pero enseñábanos bastante ben daquelas. Xa no colexio falábamos de Samuel Beckett e Literatura Universal, chavales da o que era EXB, non? Eu lembro falar desta obra, incluso representar cousas en clase, e sempre me quedou a cousa desa espera que é inútil, non? E cando eu ia pola calle ou alguén me decía, oye, e ese que fai aí? Non, xente que non está facendo nada. Eu sempre respostaba, está esperando a Godot, non fai nada, está vivindo, está na súa zona de confort, non sale do seu sitio de confort, está ben ali, aguanta e xa está. Ben, pois bueno, ao final do libro tedes, hai unha explicación de Godot e do autor, para que teñades un pouco en contexto por que utilizo basicamente o título, non? É o título e a idea da espera sen necesidade de facer outra cousa, simplemente agardar, non? Ben, pois, como os que me coñecedes, e moitos de vos, prácticamente a maioría sí, e vivistes moitas cousas comigo, sabedes que a zona de confort non é o meu hábitat natural. Eu sempre teño que andar facendo cousas, non? E unha desas cousas é, pois, cando intentamos arreglar a vida, non? Estamos falando no bar, falamos que si este político, que si aquel, que si o goberno, que si a sociedade, si mira estes rapaces, que si o reggaetón, todas esas cousas que falamos no bar, bueno, chegas á conclusión, o que fai falta é unha revolución. Ben, pero a revolución, díxome tamén outro amigo, porque se aprende moito da xente, o sea, somos o que somos porque se te rodeas de xente boa aprendes moito. Outro amigo díxome, mira, Eduard, para que haxa unha revolución é necesario 3 premisas.
Unha, que haxa un gran descontento social. Creo que case sempre hai descontento social. Case sempre. Necesitamos outra segunda premisa, que haxa un problema económico, que haxa pobreza, que haxa necesidade económica. Ahora mesmo estamos falando de que os prezos non son os mesmos, e non chegamos a fin de mes, porque cos mesmos cartos chegan a menos. Bueno, pois eso prácticamente ao longo da historia tamén existiu, é bastante frecuente. Pero a terceira premisa para que a revolución sexa certa é que hai que ter para onde ir. É dicir, podemos estar descontentos, podemos ter un problema económico, e para onde vamos? A cuestión é para onde ir, non? Eu non sei para onde hai que ir, pero ando na procura de sabelo. Ando todos os días intentando saber para onde ir, polo menos na miña historia, na miña vida. Intentaría arreglar primeiro a miña, non? Porque é moi fácil arreglar os demais e a túa non a tes arreglada. Bueno, pois vamos a procurar arreglar a miña e a ver se cun de exemplo ou me corrixe alguén, que a mellor tamén estou equivocado, non? Entonces non sei a onde ir, pero é algo que busco. Pero unha cousa que si aprendín en toda esa búsqueda é que as respostas que necesitamos de para onde ir, as respostas que necesitamos para mellorar este mundo, para facelo mellor, están no pasado. O mundo sempre foi igual. Os grandes problemas da humanidade non son distintos hoxe que fai 20 séculos. Son os mesmos. O único que cambian son as ropaxes, as formas, os feitos, pero as grandes debilidades, os grandes pecados, as grandes dificultades son as do pasado. E hai que ler o pasado e hai que coñecer o pasado para aplicar agora no presente todo aquilo que é necesario para ter ese futuro mellor que queremos. Primeiro o noso, pero se o facemos moitos, se cadra igual tamén cambiamos o mundo, pero hai que empezar por o noso. Este libro nace precisamente como eso, como unha necesidade, como un acto de esperanza. É unha exploración profunda, creo que bastante documentada, e moi práctica, da condición humana. Eu non son quen de dar respostas, eu non son un mesías, eu non son un profeta, eu non son político, eu non son como moito, fun durante moito tempo mestre, e agora son mestre de empresas e cousas desas, pero é o único que podía facer en ese sentido, non? Non pretendo dar respostas, o que pretendo é que teñades, facervos unha invitación con a lectura deste libro, para que teñades unha visión máis clara, pensar con máis claridade, actuar con maior ética e vivir pois, con máis sentido, se pode ser. É un libro que dividín é curioso, un libro de... Bueno, é ensayo, non é unha novela, é ensayo, pero a novela, o ensayo, divídese normalmente pois, en capítulo primeiro, capítulo segundo, etc, etc, etc. Bueno, eu dividino, por facer un paralelismo con Esperando a Godot, que é unha obra teatral de 2 únicos actos, eu dividino en 2 actos. Permitir unha licencia no editorial, e fixeno así, preferí facelo paralelismo. A res pública e a res privata. A res pública é todo aquilo que depende de nós, pero que hai terceiras persoas, terceiras entidades, ou como queráis chamarlle, que non podemos controlar nós. A res privata é aquilo que nos concierne únicamente a nós. E a partir de aquí, preparo unha serie de capítulos pequenos, moi lexibles, según me están dicindo, non é que eu diga, eu estou dándovos xa un feedback que estou tendo porque presentamos o 18 de setembro, fai pouquiño, fai menos dun mes, e fai unha... A xente me está dicindo eso, que é fácil de ler, non tes que lelo seguido porque é un capítulo diferente do outro, e, por tanto, podo ler a cachiños e a ratos, como moita xente ten que facelo porque non hai o tempo sempre de estar tranquilamente lendo o Gallá, tuveramos ese tempo todos que non temos, non? En a res pública falo o primeiro capítulo, os 2 seguintes tamén teñen algo que ver ca religión, pero o primeiro capítulo se cadra foi un dos que máis me incitou a facer o libro. Falo da religión no sentido de, non vou facer spoiler, ni vou desvelar moitas historias, pero como a religión tuvo unha orixen e ten unha orixen lóxica e beneficiosa para o ser humano, nun momento que a incultura dominaba o mundo, pero nun mundo oculto a religión ten outro sentido. Pode ser un sentido espiritual, pero se cadra non é tan necesaria. Pero sigue sendo necesaria para quen a precise. Tamén falo do feudalismo do século XXI, non
salimos do feudalismo, seguimos tendo señores e siervos. E os siervos somos todos nosotros, prácticamente todos, incluso os que se creen algo, porque os que se chaman clase media hoxe xa non existen. Tamén trato nun momento determinado da clase media como desapareceu e como cambiou o concepto de clase media. Botadelle unha ollada porque é interesante. Tamén falo de Maquiavelo. Maquiavelo xe está máis de moda que nunca, sempre estuvo. Maquiavelo, moi denostado por unha mala interpretación de certas cousas, por non contextualizalo no seu tempo, hoxe os grandes líderes do mundo están seguindo a pie xuntillas a Maquiavelo. O máis conocido témolo en Estados Unidos, pero non é único. Non é único. Maquiavelo, as enseñanzas de Maquiavelo son importantísimas tanto para gobernar un país, para gobernar un concello, para gobernar unha comunidade, para gobernar unha casa, para gobernar un club. Son moi importantes. Hai que saber o que ten de bon e o que ten de malo. E o que ten de bon trasladalo aos nosos anos. Pero é moi importante coñecer a Maquiavelo. Outra cousa que falo tamén no programa é outro capítulo que se chama que a libra de carne sigue sendo todavía moi cara, facendo referencia a Shakespeare e a Shylock, el mercader de Venecia, donde os bancos siguen nos pedindo un cachiño de corazón a cambio de vender a nosa alma ao diaño. Básicamente, da polarización social. Hoxe en día temos que estar a favor de alguén e non só iso, sino en contra de outros. A favor de alguén podes estar, pero estar en contra de outros non é unha boa idea, nin para ti, nin para os demais. Esa polarización social de ser dun e senón de outros. Defendo no libro que temos que ser de ideas, non de ideoloxías. E defender a todos, escoitar a todos, e valorar o de todos, e os que teñen que axudarnos ou gobernarnos teñen que falar para todos e con todos. Tamén falamos de evitar esa polarización. E sobre todo unha cosa moi importante, e por iso tamén este libro, quérennos ignorantes. Cantos máis burros somos, máis nos manexan. Entonces, se queredes cambiar o mundo, polo menos o voso, estudiade, dende pequenos e dende maiores. E se non cadrou ler moito, empezamos a ler. Vamos a ler os periódicos, vamos a ler con crítica, porque a veces desde a propios periódicos e demais tamén nos manipulan. Por tanto, se temos coñecemento e vemos o pasado, vemos o que pasou e sabemos o que din os grandes pensadores, se cadra podemos facer a nosa idea e pensar o que nos consideremos para tomar a nosa decisión, pero polo menos que sexa a nosa decisión, non que nos digan o que temos que facer, que estamos moi cómodos, como Vladimir Estragón, facendo o que nos din porque nos levan. E total, vou estar aquí, para que me vou esforzar? Pois creo que interesa moito, non? Na res privata, no que nos concierne a nós, pois falo un pouquiño do que é o espellismo ético, o que se considera ética, non? Para que teñamos moi claro, porque todos sacamos a bandeira da ética, e incluso o libre albedrío, pero temos que saber o que son, non? O libre albedrío, podo facer, eu quero ser libre. Perfecto, pode ser libre, pero que é ser libre? Ser libre é facer o que podes facer dentro do que se che permite facer pola lei, pola naturaleza, porque senón o outro sería a omnipotencia, e o omnipotente sería en todo caso un Deus, se houbera ou se o hai. Por tanto, temos que ter moi claro o concepto de libertad, que non é facer o que queremos, sino o que podemos facer, ter a libertad de facer o que queremos facer dentro do posible. Bueno, se miramos tamén as lecturas e estudiamos a George Orwell e Aldous Huxley, saberemos tamén que nos presenta unha circunstancia cada un deles de o exceso de control por parte do Estado no sentido de quen te domine, nunha familia mesmo, non? Ese exceso de control, os daños que pode traer, pero, sin embargo, por outro lado, o exceso de liberdade, de facer un mundo feliz, non? É interesante a reflexión para que entendamos que temos que buscar o punto correcto. Non nin nada, nin todo o correcto. Hai unha que tamén falo do conocimiento, non? A suerte e da perfección. A perfección non existe e a suerte pois é algo que te ten que encontrar traballando, porque a suerte non cae, salvo que se toca a lotería, que eso xa é outra cousa, pero cando falamos de suerte, ter suerte na vida, non? E o conocimiento, como decía antes, vai nos facer un pouco libres. Hai outro capítulo tamén que fala de que o título como fixo Mónica Carrillo, que hai palabras que non teñen culpa, pero bocas que non teñen perdón. Falamos da maledicencia,
que está en boga todos os anos da nosa existencia e da dos nosos ancestros, non? Temos que ter en conta o que falar mal da xente, non? Hai que cambiar un pouco o concepto. A xente que necesita axuda, entender o concepto de pedir axuda como unha valentía. É moi difícil pedir axuda. Cando necesitamos algo, o que facemos neste mundo é agocharnos porque dá vergoña pedir axuda. Dá vergoña parecer débil. Acórdome cando dicían, os homes non choran, choran todos os que teñan que chorar. E cando necesitas axuda, pedir axuda é unha valentía. E sobre todo os que estamos ao redor deses que necesitan axuda, temos que ter tamén a valentía de facerlles ver que necesitan axuda porque a veces non o saben. E é moi duro non querer ofendelo, pero non axudalo. E deixar por non ofender. Hai que cada un ten que cumprir a súa misión. En ese sentido, sexas parellas, sexas familias, sexas amigo ou simplemente un veciño. Hai que cumprir ca obligación de alertar a quen haxa que alertar para que esa persoa reciba axuda e non mirar para outro lado, porque se te quedas no medio de algo non estás facendo ben as cousas. Tens que tomar parte nas cousas que son importantes. Bueno, e a asertividade e o método socrático. Para min, desde este punto de vista, o máis importante de todo é o método socrático, que non é discutir, senón ir falando ca xente para que vexa un pouquiño e saque as súas ideas de dentro, pero sobre todo a asertividade. Definiron outro día nunha entrevista que me fixeron en Publishers, preguntoume que era ese cadro máis importante de todas as cousas que falo aquí, cal era máis importante do libro. E eu, pareceme que todas son importantes, pero se tuvera que escoller unha, escollería a asertividade, non? Por que? Porque se a asertividade imperara no mundo non habería guerras. A asertividade é o xeito de falar cos demais para dicirlle o que tú sintes e o que che parece mal para que intenten axudar a arranxalo, pero respetando os demais e entendendo a súa postura. Todo o contrario á polarización, non? Entonces, a asertividade pois, é argumentar correctamente sin ferir a quen tes diante para conseguir que non te este molestando demais. Dito así, que é un resumen moi breve, no capítulo podédelo ver con un poquinho máis detalle, non todas estas cousas. Bueno, e ao final está un capítulo que se chama Esperando a Godot. Ben, aí resumo un pouco o meu pensamento, a miña intención de que fagamos unha pequena revolución silenciosa. E eu pediríavos que podedes ler en calquera orde os capítulos, pero que deixedes este para o final. Que non o leades hasta o final, porque creo que merece a pena ler os anteriores, non? En ese sentido. E que quero con este libro? Bueno, pois esa pequena revolución silenciosa. Quero que cada quen, eu polo menos o meu mundo xa o estou cambiando nese sentido, xa levo tempo, e agora din un paso máis, non? Porque eu creo que cando chega o mundo, que cando xa non existamos, ou ver unha máquina que nos quida o coñecemento e yo poña a outro señor, pois igual non fai falta escribir libros, nin fai falta reunir xente e falar con eles. Se cadra, pois xa vai todo por ósmosis ou por bits ou por sabe Dios que, pero mentras eso non exista, antes de desaparecer, se podes, non só a tua familia, os teus amigos e os teus fillos, se os tes, deixarlle ese conocemento se pode, senón plasmalo para poñelo público, que sexa público para todo o mundo. Se cadra é un pouco ese mestre que levo dentro, non? Que sempre fun. Entón, bueno, pois vou deixar aquí as tutorías pos meus veciños, pos meus amigos. Bueno, non sei o que estón deixando aquí, pero sí que sei é que o único que desexo é que se ledes este libro, e espero que sí, pois que desperten vos algunha inquietude, que sacuda algunha certeza, e entre todos, cada un encontre para onde ir, para salir desa zona de confort, non? E se iso sucede, se pensades un pouquiño, pois eu creo que o libro pois valerá a pena. Penso que sí. Gustaríame tamén que transmitirades o que aprendades, o que pensedes e o que decidades, porque eso, de verdade, eu non vos dou respostas, porque os que dan respostas son falsos profetas. Eu dou vos ferramentas para sacudir as creencias que temos e que saquedes a vosa conclusión e cada quen faga a súa intrahistoria ao seu gusto e a dos que ten o seu lado. E se cadra, se coincidimos moito, pois igual vamos cambiando o mundo dentro do posible. Por tanto, pediríavos tamén que, se vos gusta, regaledes un libro. Que o regaledes. Por qué? Porque, aparte de todo isto, regalar un libro, se cadra é a mellor forma de decir pensei en ti. É unha forma moi bonita. Entonces, se vos gusta,
regaladeo. Porque regaladese, supoño, desde o meu punto de vista, gustaríame que fora así, unha ferramenta para afrontar a vida de outra maneira, polo menos con claridade. E ata aquí a miña intervención. E agora, están mirando todos para min, e agora que? Agora acabouse. Bueno, supoño, non o sei, pero a mellor alguén quere facer unha pregunta, quere decir algo. É que estás tú moi solemne. Pero a min este libro, bueno, foi algo que levaba anos querendo sacar e costoume moito. Un ano de traballo moi duro, porque está moi documentado, e cando presentei en Lugo levei unha alegría e hoxe estou levando outra. Despois xa veremos onde o presento ou non, pero aquí en Lugo e aquí tiña que estar, non? Así que, veña, faced unha pregunta que se vos ocurra. Cando leas o libro? Bueno, vale, vexo que se dides, como sempre, cortadiños, menos cando estamos tomando un miño na cerveza no bar, que estamos moito mellor. Era mellor facelo logo no... Non falo tan ben, pero levo anos falando, entonces é máis doado, non? Pero bueno, eu quero agradecervos que estedes aquí, comentarvos o libro que tedes aí, xa o trouxen, bueno, pois, escrito, ca miña asignatura, pero en algún caso, porque xa mo encargaste, xa temos falado, xa vai a voso nombre, que a vosa dedicatoria, pero a mellor algún, si quere, que lle poña o seu nombre, poña a data, que non a leva, porque xa os teño así todos escritos para cando vaya a algún sitio, despois xa podo personalizar, e sobre todo non pasar aquí hasta as 10 da noite, se viñera moita xente, ou, bueno, se teño que facervos unha cada un, pois igual tirábamos un cachiño largo, non? Entón, se queredes que volo asine, pois aquí, ou mismo na porta, poño o voso nombre, que a miña letra, que a veces se lee, a veces non, depende do momento como escriba, e poñevos a data, e poñevos ou dedícollo a quen vos queirades. Quero dicir que tamén pode ser esa posibilidade. Por lo tanto, como queirades vosotros. De onde xa veu a idea para escribir isto? Pois veo precisamente porque tambaleábame, igual que Roy ahora mismo. A min, o meu dentro se me tambaleaba. Eu teño un sentido da xusticia, non sei se bon ou malo, pero rállame moito cando as cousas non se fan ben. Non sei se son maniáticos, se teño un trastorno destes compulsivo, pero teño un sentido da xusticia que, bueno, eu non son un santo, equivócome como todo o mundo e teño feito as miñas falcatruadas. Bueno, sempre nos equivocamos porque a veces pensamos que estamos facendo ben, pero si é certo que cos anos non é que te volvas máis rabudo, máis... Eu creo que te volves máis inteligente. Eu tuve a sorte de vivir con moita xente ao redor, aquí en Taboada, en Lugo, xente moi boa, moi boa. Entonces, axúdante a aprender, axúdante a saber donde buscar información. E sempre me gustou saber. Entonces, eu sempre estou na crítica, pero na crítica non desde o punto de vista de vamos facer crítica porque está de moda, sino na crítica cando hai que criticar. A mí outro día decíame un compañeiro pola calle, e dicíame, tú estás moi activo, pero tú daslle caña a todos. E dixo, porque eu son de ideas, eu non son ni do PSOE, ni do PP, ni do BNG, ni nada, eu son do que somos todos, creo, no fondo, non? Das cousas ben feitas. Non? Entonces, pero isto pasa con Madrid, Barcelona e demais, non vayas pensar que pasa na política. Eu deixei de ir aos bares a ver fútbol porque discutes ca xente. E non merece a pena, porque se gana o Madrid ou perde, o mañá teño que ir traballar. Ou Barcelona. Eu vexo, acórdome o día que eu vin con Martín, te acordas aquel día que estábamos sentados ali no Cancún, ganou o Barcelona a final da Copa de Europa no último minuto. Era do Madrid, porque agora xa me dá igual de quen é, pero era moi do Madrid e ele era do Barcelona. E cando acabou o partido, mirei para ele que estaba así moi, e dixo, Martín, que che pasa? E dixo, o infarto foi pequeno. Esa foi a frase de Martín, non? Pero con Martín encántame ver os partidos, porque Martín, ainda que sea férrimo do Barcelona, eu sendo férrimo do Madrid se fora, podémoslo ver porque nos respetamos, porque el ten a súa idea, non a súa ideoloxía. Antes de o Barcelona seguramente que estamos os amigos, non?
como moitos de vosotros igual. Pero o sitio que iba algún día, iba a algún sitio que había ali xente que ao final te metías nun problema, porque hai xente que bueno, perdas compostura polo Madrid ou polo Barcelona. O sea, que sentido ten eso? Tens que divertirte, se o que consigues son enemigos no fútbol, o fútbol non vale. Entonces agora sabes de outra maneira, con xente que me interesa, ou na casa, ou donde sexa, porque a mí realmente o fútbol gustaba-me xugalo, máis que velo. E cando o Madrid e o Barcelona ganaban a Liga de Calle e os demais non tiñan opción, xa se perdeu a gracia, non por moito que señas do Madrid. Entonces a idea foi escribir, volvendo ao tema, porque eu como fale, voume, non? A idea foi que había que... Vou a criticar, vou facer un libro, que iso que pensas, vou a poñer a caldo, vou a poñer a isto, e dices, que mundo vou arreglar eu, que sempre digo que son, como decía Neira Vilas, non? Eu son Balbino, un rapaz da aldea, como quen dice un ninguén, non? En memorias dun negro labrego. O sea, eu non son nadie, somos apreciados por unha serie de xente, pero realmente non somos nadie, e ao mesmo tempo somos moito, porque esa é a grandeza da humanidade, non os que sobresalen por aí, salvo que sea por cousas científicas e axudar a humanidade, non? Entonces, vas vendo cousas e, wow, como vou escribir un libro que quen son eu, tal. Pero ao final vas vendo cousas, vas falando, vas te documentando, vas tendo coñecemento e vas te dando conta de que a mellor non estás tan errado. E como digo no libro, a perfección non existe. Entonces, se busco sempre a perfección para ser o literato perfecto e o escritor perfecto, nunca o serei, porque ninguén chega a ser perfecto. Entón, procurei facelo ben, procurei documentarme, procurei traballar moito en facer o libro e, sobre todo, procurei non dogmatizar. Entonces dixe, entonces sí, se son capaz de decir as cousas que a capacidade de cada quen sexa capaz de sacar a súa propia conclusión e que pensen, xa está, dixen, pois ahora o escribo. Cando me quitei de arriba a crítica e metíme na construcción, xa me fixen casi constructor. Ese foi cando decidí, ahora xa podo escribir o libro, porque a veces gardas moita bilis dentro, non? Bilis non contra nadie en especial, pero estás cabreado, porque estamos cabreados co mundo. E o mundo non nos trata ben, porque seguimos sendo señores que labramos as fincas do señor feudal. Non pensedes que son o de Zara, non, son outros poderes máis grandes que nos están facendo labrar as fincas. E eu sempre defendín a idea, eu nunca entendí por que, deso falo no libro, eu nunca entendí por que os labregos, os vasallos, non, dos señores feudales, deixaban levarlle toda a produción pos do castillo. Claro, decían, claro, que cando veñen os malos, metémonos no castillo e salvámonos. Sí, o que facías era meterte no castillo, salvarlle o castillo tipo ese. Porque se tú colles e fas un pasillo os que veñen, que se maten eles, e despois tú traballa po que quede. Esa é a cuestión, esa é a realidade. Isto dito así é moi fácil, non? Naquel momento é difícil. Estános pasando a nós, non? Estános pasando a nós na vida de hoxe en día. Cantas horas extras se fan por aí que non se pagan? Cantas cousas non che pagan que non che teñen que facer? Cantas cousas suceden? Bueno, parece que é normal, non? Bueno, pero polo menos hai que queixarse. Se podes, porque claro, a veces se te queixas, decíalle un abogado laboralista, porque eu traballo moito con empresa, decíalle un abogado laboralista a un home que lle chegou ali, oye, mira, que ton contratado, media xornada, traballo toda, págame a mitad. Pois denuncia. É que se me acaba o chollo. Dixe, non, o chollo ten o tipo, non tú. Pero tamén hai que entender que ten que comer, non? A min doime moito cando a xente se aproveita da necesidade dos demais, porque a veces tes que facelo, porque tes que comer, e tes fillos que alimentar, non? Entón, bueno, a mellor hai que empezar a levantar conciencias, e non levantar conciencias, sino levantando conciencias podemos ir buscar camiños que seguir. Vale, non a veces camiños populistas que se dicen desde a política, non, para simplemente seguir ali no sitio, pero sí camiños reales, non? E se deron moitos pasos en ese sentido. Pero como digo eso, digo outras moitas cousas, non? É moi fácil falar pois, do traballo, non? Pero, e esa é a motivación, deixar as miñas ganas de que temos que alzar a voz, porque alzámolas por moitas cousas mediáticas, pero a mellor non por as que temos que alzar a voz. E a voz non hai que salir á calle moitas veces a berrear. Parte que é moi difícil. A veces é falar no bar, pero para falar no bar hai que saber de que falamos, porque se non falamos de frases feitas. E dai ben, mira que me enrollo ca tua pregunta. Pois dai ben eso. Algo a máis? Estáis esperando que levante a sesión? Bueno, pois... Preguntar a onde vai dar isto.
Sí, tamén é verdade. Tamén é verdade. É que eu, mira, había un sketch de Lelitiers, Cartas Indias ou algo así, donde Yogur Tungué, non sei se tedes oído algúns deles, bueno, decía que tiña un tío que se chamaba Oblongo, non? Te explicaba que Oblongo iban mulleres á tribu onde estaba Oblongo a que se embelecera agrandando o cráneo. Entón, as mulleres iban ali e o Oblongo falaba, quedaba esa cabeza. Bueno, pois a min a veces son algo Oblongo tamén. Eu encantado de que estedes aquí, moitas gracias por vir, agardo que o leades, se vos gusta, regaládeo, que a revolución siga, que é unha revolución silenciosa pero moi importante. A revolución, vamos a resumir, a revolución do pensamento para que falemos os que sabemos e calemos as cabezas vacías. Básicamente, se falan moitas cabezas vacías que fan moito ruido como as latas vacías. As cabezas que teñen pensamento, hoxe en día xa non teñen excusa de estar caladas. Hasta ahora creo que estuvemos moito calados e aí chega o momento de falar. Manifestarse como seña, suavemente, sin violencia e, sobre todo, con conocimiento, falando do que temos que falar. Esa é a cuestión. E, además, gústame, se sigo falando, paso toda a noite. Gracias por vir.